a Adega Viña Moraima. Un aplauso, por favor. Hola. Como xa dixeron as vosas compañeiras, o premio de Lingumia é para unha empresa que valora a lingua, que valora a lingua galega no seu proxecto, e que mellor que un representante desa empresa para dicirvos por qué, para que vos explique un pouco o seu proxecto, e aparte, bueno, no vídeo de presentación veredes un pouco de que vai o proxecto de Moraima. Buenos días. Muchísimas grazas por este recoñecemento. Eu son Gonzalo Reboredo, son un dos socios desta pequena cooperativa do Concello de Barro, e a verdad que o que toca ahora o protocolario é agradecer a todo este grupo de mestres que fai este traballo maravilloso que se fixeran nos para este recoñecemento. Nós, desde que empezamos no ano 2006 a producir o noso propio viño, a nosa propia uva, sempre tivemos moi claro que a nosa etiqueta e o noso viño tiña que sair ao mundo en galego, tiña que sair ao mundo na lingua na que os viticultores que somos nós o producimos, o criamos e o mimamos. Nunca tivemos dúbida, mas tivemos tamén algún reproche e algunha sanción por parte da administración, como ter que pôr obligadamente na etiqueta produto de España ou ter que mudar algunha nomenclatura na etiqueta por obligación de legislacións puntuais. Eu quería tamén, inda que é un agradecemento e para este recoñecemento, quería decir que é unha mágoa que teña que haber un recoñecemento a unha empresa galega de Barro, neste caso, unha pequena cooperativa, que teña que haber un recoñecemento por usar a súa lingua. Mais ben, tería que haber quizáis unha sanción a outras empresas que, sendo galegas, non utilizan o galego. Ahora que están tan de moda estas novas sancións que saca o Ministerio de Interior por manifestarse en público, non é de recibo que unha empresa poida sair con un produto dunha terra en outro idioma, non é propio. O viño francés o champán francés ou o lambrusco de Italia fala italiano, o francés fala francés, o viño das ribeiras do Rin fala en alemán, e desde logo a min que me toca a parte comercial desta bodega, cando viaxo por aí, teño moi claro que Moraima, o viño de Barro, fala en galego. Eu tocoume xa, vos que sodes moi novos, diríxome aos alumnos sobre todo, tocoume e síntome orgulloso de ser dunha xeneración que levaba o spray no bolsillo ou debaixo do coche e que tuvo que trocar moitas veces letreiros. Non me dá vergoña dicilo. Para min foi unha honra trocar letreiros que poñían Caldas de Reyes, que poñían La Portela ou que poñían La Estrada. Vos hoxe vivides xa en un mundo moito máis avanzado, que costou moito conseguir e que espero que vos sintades tamén sempre orgullosos de vir de onde vindes, de falar galego e de representar a Galicia co vosso idioma. Nunca teñades vergonza en ningún sitio por falar galego, por representar o idioma que vos enseñaron na casa, e nós, desde logo, desde a nosa empresa, así o seguiremos facendo, e moitísimas gracias a este equipo que estuvo aquí hoxe tan ben organizado nesta festa da lingua, e repito, para a Adega Moraima, un verdadeiro orgullo recibir este premio. Moitas gracias. Quedades a presentación.